A celebración do San Froilán dá paso hoxe ao inicio do resume informativo da última semana. A festa máis popular do outono galego deu comezo este martes co pregón do escritor lucense Paco Martín. No primeiro día grande das festas, o adicado ao patrón de Lugo abriu as súas portas Arte San Froilán. Estivemos alí e noutros lugares que visitamos esta semana para falarlles dos asuntos que lles adiantamos de seguido. Sexan benvidos. O Concello de Cervantes conta co seu primeiro parque infantil gracias á achega económica da Deputación. O novo espacio público engade un aliciente turístico á zona. No prazo de 3 meses, Paradela contará cun polígono industrial, unha bella demanda veciñal que supuxo o investimento de 2,5 millóns de euros. Visitamos o estudio de grabación do músico lucense Arturo Vaquero, en Friol, o lugar elixido por moitos artistas galegos e de fora para a produción dos seus traballos. Asistimos aos adestramentos dos equipos que forman a base do Clube Azcar Lugo. Na Escola de Fútbol Sala Terra soubemos das aspiracións dos xogadores máis cativos. A Asociación Riders Club organizou unha concentración moteira en Lugo para recadar fondos destinados á construción dun hospital materno-infantil no Nepal. Cun tempo extraordinario nestas datas comezaron e estanse a celebrar as festas patronais de Lugo que cada ano atraen á cidade a milleiros de persoas e para aproveitar a afluencia de visitantes procedentes de toda España, o Centro de Artesanía e Deseño de Lugo organiza desde hai 14 anos Arte San Froilán, a mostra de artesanía considerada a máis rendíbel de Galicia. Arte San Froilán, a mostra de artesanía con sona en todo o país, abriu as súas portas o día do patrón de Lugo para amosar o traballo de 26 artesáns. Hoxe, que estamos nunha época difícil, Arte San Froilán quere ser ese expositor e quere ser ese punto onde os artesanos de Galicia, de Lugo e algún de fora poida vender. O Central recibiu solicitudes de 75 artesáns de toda España e Portugal. Entre eles foron seleccionados profesionais de Lugo, A Coruña, Pontevedra e Valladolid. Nos encanta intercambiar con las demás comunidades y nosotros también solemos aceptar a la gente de fuera en nuestras ferias y bueno, es un intercambio. Es mi primer año participando en esta feria y decidí venir decidí echar la solicitud porque varios artesanos me comentaron que una feria bastante interesante. O volumen de negocio que xenera Arte San Froilán acada os 100.000 euros. Os artesanos gastan moi pouco, porque teñen simplemente unha inversión de 365 euros que eles mesmos, non que o diga eu, senón que eles mesmos dicen que é 3 veces máis barato que o que suele ser unha feira deste tipo. Pues este es el 8º año que expongo en la Feria de Artesanía de Lugo y la verdad que siempre de ventas, de afluencia de gente, estuve moi contenta y esperamos que este año pues sea igual. Arte San Froilán acolle este ano un expositor cos produtos de Lugo que a Deputación comercializa en Internet a través do programa europeo Innovate. Que hai aí miel e desmelada. E bueno, son unos produtos que sempre gusta tomar e probar. Todo lo que es exponer y poder vender es una salida en estos momentos. Más empuje a los artesanos, darles muchas más ayudas y mucho más, que desde luego tienen manos de oro, Arte San Froilán permanecerá aberta ao público ata o remate das festas o mércores día 12. Na xornada de clausura, a Deputación premiará con 1.000 euros o mellor expositor deste ano. O bo tempo e as actividades programadas este ano no San Froilán contribuíron a encher as rúas da cidade o día dedicado ao patrón. Sí, vengo de Madrid y porque tenemos familia y encantado, muy bien, me gusta mucho. Moitas destas persoas achegáronse á carpa instalada pola Fundación TIC na Praza Maior, onde alumnos da Escola de Imaxe Son están a realizar prácticas na rúa. Os estudantes, co apoio de técnicos da TIC, están a colaborar coa campaña I'm from Lugo. Estoy estudiando producción y esto me sirve pues para aprender cómo es el oficio, cómo va a ser mi futuro. Pues estoy estudiando realización y esta práctica yo creo que nos viene muy bien para saber lo que podemos hacer en un futuro. Es una práctica muy real y nos ayuda mucho. Centos de persoas deixaron a súa mensaxe diante da cámara. Entre elas, unha das familias que xa máis deixa de vir a Lugo polo San Froilán. 1, 2, 3, papai. 1, 2, 3. ¡Viva San Froilán, amiguiños!
Os vídeos coas grabacións que continúan durante esta fin de semana poderán verse na páxina web da Fundación TIC. Aínda quedan 5 días para disfrutar do San Froilán e do seu programa cheo de actos para todos os públicos. Mañá sábado, día 8, a Asociación Cultural Cántigas e Flores participará na 9ª edición do Festival de Cultura Tradicional ás 6 da tarde na Praza de Santa María. Na Horta do Seminario, concerto do grupo lucense de Triglicéridos. E unha hora despois, ás 10:30, concerto de Los Diablos. O Domingo das Mozas, día do traxe tradicional galego, mostra de música tradicional polo recinto histórico e ofrenda floral a Rosalía de Castro no parque que eleva o seu nome. Pola tardiña, seños concertos de Treixadura e La Matumbá. O luns día 10, novas actuacións de grupos lucenses e de fora no San Froidans 2011 na Horta do Seminario. Pola noite, na Praza de Santa María, actuará o grupo de folk punk vasco Ghost. O martes, día 11, os alumnos do Conservatorio de Danza participarán no San Froilán Miúdo nos Xardíns da Deputación. Concerto da Banda de Música de Lugo, na Praza da Milagrosa, e dos grupos de rock lucense Arritmia e Psicolepsia, en Santa María e na Horta do Seminario. A eurobusiva Lucía Pérez será a estrela da noite, ca súa actuación ás 10:30 na Horta do Seminario. E para pechar o programa o mércores 12, feira medieval na Praza da Soidade e sesión de fogos artificiais no barrio do Carme. Os concertos de Uxía e de Dios que te criou porán a guinda musical do San Froilán deste ano. As obras de canalización de augas pluviais no Piornedo, acometidas pola Deputación, resolven o problema que padecían os veciños na época de chuvias polo asolagamento dos accesos da aldea prerromana. Este proxecto da institución provincial, xunto a outros como a construción do primeiro parque infantil de Cervantes, contribúen a mellorar a calidade de vida dos habitantes da zona e engaden un aliciente turístico máis para os visitantes que se achegan aos Ancares. Por aquí baixaban as augas pluviais sen canalizar, o que provocaba problemas de aparcamento, sobre todo para os visitantes que se achegaban a esta aldea, unha das máis emblemáticas da provincia. A obra, aínda que pequena, era moi necesaria. Necesario vai cheo o meu marido de sacar coches de aquí, que estaba isto todo, e cheo de co trator sacar coches de aquí. Pois de que se metían aquí os coches, e tiña o trator sacado varios coches de aquí. Que non podían salir? Se metían porque había ramas, erva, e non vían, e se metían aí, entonces non podían salir. Agora as augas da chuvia canalízanse por esta tubería e os coches poden estacionar sen problemas. E entón aquí é como unha especie de cuneta que recolle a auga, pero vai escarbando e vai facendo un furado cada vez máis grande, non? Entón a idea era que era un sitio onde nesta esplanadina onde chegan a maior parte dos coches e partan aquí, pois entón era para a ver se le podía, como xa vedes, como ven, rellenar eso un pouco, que se recollan as aguas na parte que era de arriba e leválas hasta abaixo a entrada de uns prados que hai. Ata o Piornedo achegouse esta semana o presidente da Deputación, acompañado polo alcalde do Concello, para visitar as obras e coñecer de primeira man outras demandas dos veciños. Ven moita xente, sí, é verdade. Pois por o mesmo que tiñan que poñer o alumbrado no primeiro. E poñerno a todos os pueblos menos a este, que levamos moitos anos ás escuras. Tamén intentaremos saber como facemos para que Piornedo sea un núcleo rural onde tamén chega a luz pública, non? E onde hai posibilidade de que haxa alumbrado nas súas rúas. Sería o único núcleo que daría por alumear, así que vamos a facer ese pequeno esforzo para que, nese sentido, buscaremos as fórmulas, sempre cando a Xunta tamén nos autorice, para que efectivamente a luz veña a este núcleo tamén. Pero ademais Cervantes conta por primeira vez cun parque infantil a carón da Casa Consistorial. Os principais beneficiarios deste espazo serán os 90 rapaces de menos de 15 anos cos que conta o Concello Ancarés. Ya non só porque os chavales caixan San Román, senón os que veñen de turistas, pois aparcan aí e meten os chavales aí a xogar un pouquinho, que non había nada, é algo interesante, sí. O organismo provincial investiu 2.600.000 euros na dotación e mellora de infraestructuras, servizos e equipamentos de Cervantes nos últimos anos. E tamén estivemos esta semana en Paradela para coñecer a opinión dos veciños e empresarios sobre o polígono que está a construir Suplusa e que será unha realidade dentro de 3 meses. A opinión é xeralizada, están moi satisfeitos porque se dé a resposta a unha bella demanda e confían en que contribúa a creación de emprego e asentar a poboación neste concello eminentemente rural. Polo momento xa hai 5 empresas que amosaron o seu interese en instalarse no novo polígono. As obras do polígono de Paradela, que supoñen un investimento de 2,5 millóns de euros asumidos íntegramente polo organismo provincial, avanzan a bo ritmo.
Xa se está a traballar no movimento de terras e nos vindeiros días comezarán as obras de apertura de viais, dotacións de servizos básicos e pavimentación. Hai empresas, fai falta un mão de obra, está claro, pois, por suposto que beneficio. Agora está empezar cas empresas, que é difícil. Hoxe en día, se fora fai anos, pois, era bastante máis fácil todo eso, pero bueno, todo o que sea mellorar, está claro que é beneficioso. Senén é o fillo do propietario desta empresa de moldes para formigón. É unha das dúas naves que hai no concello, xa que a carencia de polígono dificultaba ampliar as empresas que hai ou atraer outras novas. Agora disporán de 47.000 metros cadrados de solo totalmente equipado e cun prezo moi competitivo, 27,5 € por metro cadrado. Non é o mismo se dentro do pueblo, pois, lógicamente, unhas naves así non as podes montar dentro propiamente no pueblo. A semana pasada, o presidente da Deputación e o alcalde supervisaban as obras. Pois por fin damoslle cumprido a unha ansia de paradela de fai moitos anos, que era poder contar con polígono industrial. Levábamos con este proxecto pois de orden de 5 anos e agora chegou un momento que, gracias á colaboración da Diputación, o esforzo económico que está a facer nestes momentos, pois é verdadeiramente vemos unha realidade xa. Os veciños amósanse confiados en que o polígono cree postos de traballo e anime a xente nova a sentarse no concello. De feito, 5 empresas xa amosaron o seu interese en instalarse no solo industrial. Poñería moito porque habría puestos de traballo, construiríanse casas, o pueblo metería, porque senón estes pueblos das zonas rurales tenden a morrer. Eu traballo no colexio e cada vez isto vai a menos. A menos de cando estaba eu agora, pois baixou, vamos, unha sexta parte do alumnado. Entón, pois, bueno, eso todo o que veña a traballar aquí vai a traer máis alumnado, vai a traer máis movimento para o povo e, bueno, sería un aliciante, dende logo. Suplusa tamén mellorará os accesos ao polígono desde a estrada que comunica Pacios e Escairón e desde o vial municipal que leva ao campo de fútbol do concello. Lugo figura no mapa do mundo da música con nome propio grazas ao traballo incansável de compositores e produtores como Arturo Vaquero, quen decidiu instalar o seu estudo de grabación en Friol. Por ali pasaron e continúan facendo, xunto a figuras consagradas, algúns dos grupos máis significativos da música independente galega e nacional, e mesmo un intérprete finlandés que elixiu a Brigueiro para a produción do seu disco. A versatilidade é a marca de calidade de Abrigueiro Estudos. O seu traballo abrangue todo o que ten que ver coa música e o son. Tanto podemos estar trabajando en la grabación, producción de grupos de música, de discos, como grabando música para cine, para películas, para documentales, actualmente para videojuegos también. Estamos haciendo mucha postproducción de audio para videojuegos. Abarcar todos os campos do son é o que fixo medrar este proxecto nado no lugar de Abrigueiro, o entorno natural do que tomou o seu nome. Hace muchos años vi un estudio de un músico que se llama Peter Gabriel, que me pareció fantástico. Eran unos estudios que se llamaban Real World, que él tenía en medio, creo que era de la campiña inglesa, y era fantástico, unos estudios en medio de la naturaleza. Encontré este sitio y fantástico, básicamente fantástico montar el estudio en medio de la montaña lucense. Desde entón, a Abrigueiro en Friol achéganse intérpretes de varias partes do mundo. Tratamos por igual a cualquier grupo que está empezando a grabar un disco, como a grupos que ya llevan muchos años de experiencia. Ahora mismo estamos grabando el disco de una chica de La Coruña, que es fantástica, tiene una voz fantástica y es un disco que está más bien orientado pues, hacia afuera, hacia Estados Unidos. Arturo Vaquero acadou un dos seus principais éxitos no 2010 coa nominación ao Goya a mellor canción orixinal da banda sonora da película Agallas, que compuxo e gravou en Abrigueiro. El cine nos encanta hacer la postproducción de cine, meternos en ese mundo mágico de lo que es el sonido y empezar a crear magia para toda la magia sonora del cine. Pero también disfrutamos si tenemos que hacer un pequeño anuncio de televisión tamén. Todo elo sen esquecer os grupos locais que están a dar os seus primeiros pasos no mundo da música. Unha treintena deles, os participantes no programa Xoves con Arte, pasaron por Abrigueiro na procura dunha oportunidade. O
Pazo de Ferias e Congresos acolle esta fin de semana a mostra Agrogandeira a Rural, logo de que Expo Lugo se dividise en dúas citas diferentes e de que a multisectorial pasa a celebrarse en novembro. O obxectivo de A Rural Exposición é a divulgación de razas autóctonas. Nesta ocasión, preséntase a nova marca ternera gallega Suprema Carne Rubia Galega. Ademais, inclúe a primeira exposición nacional canina organizada pola Sociedade Cinecolóxica Galega Expogal. Comezou esta semana a programación de outono no Centro de Innovación Social in Lugo. Ao longo deste mes celebrarase un total de 34 cursos gratuitos sobre as novas tecnoloxías. As actividades formativas van dirixidas a persoas de todas as idades e profesionais de todos os sectores. 25 terán lugar na instalación do centro, na segunda planta da Escola de Imaxen e Son, na capital, e o resto nos concellos de Oincio, Becerreá, Vilalba e Pobra de Borollón. A programación completa pódese consultar na página web de InLugo ou chamando ao teléfono 982 22 51 86. 4 colectivos veciñais da provincia chegáronse esta semana a Mariña e Portomarín con quilómetro cero. O programa de visitas guiadas permitiu a máis de 200 persoas percorrer os concellos de Cervo, Ribadeo e a contorno de Belesar en Portomarín. Quilómetro Cero inclúe 127 rutas que percorren por toda a provincia para promocionar a súa riqueza medioambiental. Con esta iniciativa, a Deputación de Lugo mantén 3.000 postos de traballo na provincia. Representantes da Asociación Lucense de Familiares de Enfermos de Alzheimer e outras demencias, a FALU, viaxarán a Cuba o vindeiro xoves día 13 para asinar un convenio coas autoridades sociosanitarias cubanas. En virtude deste acordo, técnicos da FALU colaborarán na formación do persoal do primeiro centro para enfermos de Alzheimer que se creou no país caribeño. A iniciativa xurdiu durante a viaxe que especialistas cubanos realizaron a Lugo para coñecer de preto o funcionamento dos programas de estimulación da entidade lucense sen ánimo de lucro. O comenzo do curso escolar iníciase tamén as actividades deportivas dirixidas aos nenos. A Escola de Fútbol Sala Terra, na que adestran 12 equipos que conforman a base do Clube Azcar, leva 17 anos formando a súa canteira. Este ano contan con 175 xogadores. As categorías inferiores do Club Azcar comezaron a tempada de adestramento con ganas renovadas. Tempada pasada, un equipo que quedou campeón nacional, 2 equipos campeóns galegos, outros 2 equipos subcampeóns galegos. O nivel quedou, o listón quedou moi alto e, bueno, vai ser unha tempada divertida e intentaremos emular polo menos a temporada anterior. Con esta motivación prepáranse as xogadoras da base. É o primeiro ano que xogo co infantil A, pero xa participei na Liga Galega. Gustaríame ganar os campeonatos galegos. E os campeonatos de España se pode ser. O ano pasado foi unha experiencia moi boa participar por primeira vez en Liga Galega porque había equipos moito máis bons. Este ano o obxectivo é volver a ganar a Liga Galega, pero, home, se gana a Liga Galega hai que intentar ir a polo Campeonato de España, pero primeiro hai que ir paso a paso. A fórmula dos seus éxitos teñena clara. En parte de los entrenadores, el esfuerzo, las ganas de jugar y la intensidad que le pones en el partido. A Fundación Azcar mantén un convenio coa TIC que facilita o seu traballo de cara á promoción do deporte base. A posibilidade de poder gravar os encontros das nosas categorías inferiores, actividades que desenrolamos durante a tempada, como pode ser o torneo de Navidad, festa de fin de temporada, campus, clinics, pois a verdade é que é un soporte importante. A Fundación TIC facilítanos esa oportunidade de poder seguir ca nosa labora semanal de traballo de grabación. Na grabación de partidos e outras actividades deportivas participan alumnos e becarios da Escola de Imaxe e Son de Lugo. A pasada fin de semana, Lugo celebrou unha concentración moteira que promoveu a Asociación Riders co fin de recadar fondos para a construción dun hospital materno-infantil no Nepal. A xuntanza solidaria incluíu actuacións de grupos musicais de Lugo e Ferrol. A concentración comezou cunha ruta ata Portomarín. Esta é a primeira actividade organizada por Riders Lugo, unha asociación que naceu hai apenas 2 meses e a que pertence unha dúcia de socios. Pretendíamos salirnos un pouco fuera de los cánones establecidos de las concentraciones de motos
en el sentido de hacer algo un poco más cultural, promoción incluso de los grupos musicales lucenses y bueno, pues darle a la gente una oferta distinta a lo que se hace en otras concentraciones moteras puras y duras. Moteiros de toda Galicia sumáronse á iniciativa, ca que, ademais de disfrutar da festa da música, puxeron o seu grande area para esta causa benéfica. Os 10 euros da inscripción destinaránse íntegramente á construcción dun hospital en Nepal. En general me parece una buena iniciativa, ¿no? Todo lo que sea recaudar y ayudar a la gente en general, pues muy bien, claro que sí, ¿por qué no? Podendo axudar un poquinho, pues oye, sempre vas a pasalo ben. Nos a pasalo ben e axudar. Estupendo, porque por lo menos si se puede hacer algo, pues que sirva para algo, ¿no? Todo lo que nos movemos por Galicia ou por onde sea, ¿no? Pero non só os moteiros. A festa estivo aberta ao público, que tamén contribuiu á iniciativa cos 10 euros da entrada. Hoy vengo como público a disfrutar de la música, de la acampada y pasar un fin de semana bonito aquí en Lugo. Comentaron en casa allí algo de que había algo de esto y nos acercamos, el día estaba bueno y se prestó. A nota nostálxica puxo ao recordo lucense Juan Manuel López Mella, un dos mellores motoristas galegos da historia. A nivel España, estaba aí en el Campeonato de España, porque incluso hay 4 subcampeonatos de España y 2 campeonatos de España con esta moto. Y a nivel mundial, pues llegó a estar entre el mejor piloto privado del mundial de 500. Hacer tercero un campeonato del mundo de Superbikes, que fue el primer piloto español que hizo un podio en el mundial. Amigos e compañeiros participaron na homenaxe que contou ca moto na que López Mella competiu ata a tempada 91-92. Era casi como un hermano, porque echamos muchos años por todos lados. A nota musical puxeron a 5 grupos de Lugo e 2 de Ferrol. En Lugo nos suelen hacer cosas así y nos parece genial pues por todo lo que representa, porque es benéfico, o sea que hacen hospitales para Nepal y así. Y nada, nos parece genial porque estamos con todos estos grupos que son de los más importantes de Lugo y bueno, para nosotros que es nuestra primera experiencia, pues genial. Varios bolseiros da Escola de Imaxe Son participaron na grabación do DVD que recolle todos os actos e que se inclúe no convenio de colaboración de Riders ca Fundación TIC. Deixámolos coa mostra dos cartéis que veñen anunciando o San Froilán desde o século XIX. Se achegan no Centro Sociocultural Uxío Novoneira poderán ver o máis antigo que se conserva, que é das festas do ano 1879. Con este repaso gráfico pola historia das patronais de Lugo, despedímonos. Que disfruten do San Froilán. Grazas por nos acompañar. You sometimes doubt him. He just snoots and snoots and